Hai anos que o proxecto dunha nova depuradora para barro está en riba da mesa do alcalde. Anos de traballo, explica o rexedor, que verán os seus froitos a partir do ano que ven. A Xunta incluiu nos seus orzamentos unha partida de máis de 3 millóns de euros para 2025 e 2026. Pois para nós é unha noticia moi positiva, non? Eu, de feito, xa falei co director de Augas de Galicia para transmitirlle, a satisfacción de que apareza xa esa partida de diñeiro, porque é unha infraestructura imprescindible para nós. Levamos anos traballando nela. Porque o Concello leva tempo dándolle forma á futura depuradora coa compra dos terreos ou a redacción do proxecto, algo do que normalmente non se encargan os concellos. Ante a posible tardanza, con cuestións burocráticas e administrativas da Xunta de Galicia, decidimos facelo nós. Entón xa fixemos o proxecto e a última reunión que tuve en maio co director de Augas de Galicia actual e co xerente de Augas, pois dixe, mira, temos todo, temos os terrenos, temos o proxecto, temos a declaración de impacto ambiental aprobada xa por Medio Ambiente, listo para contratar. E cos deberes feitos, a nova depuradora comezará a coller forma o ano que ven cunha primeira partida de €500.000. Eu entendo que esa primeira partida vai dedicada sobre todo a condicionar e a empezar coa depuradora ali, pero son cuestións técnicas que eles van a decidir. A mí o que me importa é que sacarán a contratación xa o proxecto e que aparecen xa no mesmo proxecto de orzamentos que vai ser unha actuación bianual, porque a esa partida de inicio no ano 2025 e que a partida final será no 2026, non? Abraldes de estar moi satisfeito con estas novas, asegura que vai ser un antes e un despois para o municipio, o que lle permitirá seguir medrando en poboación. O rexedor tamén se amosa moi optimista co novo centro de saúde, que se atopa nestes momentos en fase de axudicación e redacción do proxecto. Indica que, aínda que os orzamentos da Xunta non contan cunha partida específica para el, si hai unha global para varios ambulatorios. Agora eu entendo que unha vez que a empresa que colla esa licitación para redactar o proxecto, pois xa aparecerá canto vai ser o importe e xa empezarán coas primeiras fases dentro desa bolsa de diñeiro que teñen para novos centros de saúde que teñen todos os anos aí reservado, non? E confían que xa no 2025 liciten unha primeira fase do proxecto.